O Concello de Pontevedra abordará o destape do río Gafos o seu paso por Campolongo. Os estudos xeolóxicos realizados no treito soterrado conclúen que a actuación é posible. A intervención que plantexa o goberno local é máis ambiciosa que só a retirada da cuberta. É renaturalizar, o sea, darlle unhas características que non van ser as orixinais, obviamente, porque iso non é posible, é radicalmente imposible, pero darlle, digamos, as condicións que poidan non dar un funcionamento moito máis natural do que ten agora. Os planos contemplan a división dos 500 metros de treito en tres, en función do espazo existente para poder actuar sobre o río. En dous deles, recoméndase tratar unha ribeira con pouca pendente ou aterrazada pensada para non crear problemas de desprazamento. No último, a zona dos colexios, por mor do espazo, crearíase unha escolleira revexetada. En todos os casos, levantarase a soleira, a cuberta e parte do muro de contención. Calcúlase que poderían ser retiradas máis de 7.000 toneladas de recheo e cascallo. Que o cauce, dunha forma ou outra, que protexelo, hai que definilo e protexelo, como está en todas as zonas urbanas e non urbanas, se seguides para arriba polo río vedes que está protexido, con muretes ou que sea, hai que protexelo porque senón estaría cambiando, e especialmente hai que protexelo dunha maneira, digamos, máis ou menos contundente, nas zonas de erosión. O Concello xa traballa na redacción das bases do proxecto para sacalo a licitación. Sobre as bases xeolóxicas de resistencia ao terreo, etc., pois encargar o proxecto que ten que definir pois se aquí vai unha terraciña, non vai máis terraza, como se fai, donde quedan os pasos por riba, porque van ter que quedar pasos, non? Van ter que quedar pontes, se hai algún sitio en que poida acceder, se poida acceder ao cauce, non? Se poida meter o pé no cauce, non? Se poida baixar. Segundo os cálculos de Mosquera, de cumprirse os tempos dos procesos de licitación e adxudicación, as obras poderían estar en marcha en outubro deste mesmo ano. Recordemos que a actuación conta cunha subvención europea de 2,3 millóns de euros. Para non perdela, os traballos deben estar rematados antes do 31 de decembro de 2025.